Bueno, moi bo día a todas e a todos os medios de comunicación que nos siguen vía streaming. Estamos unha vez máis aquí para darvos traslado dos principais puntos de acordo producidos na Xunta de Goberno do día de hoxe. Fundamentalmente son dous. O primeiro deles é a adxudicación do contrato de mantemento e dos servizos de mantemento das instalacións térmicas da Deputación de Lugo. O servizo que afecta a todas as instalacións térmicas, que afecta aos extintores, que afecta a conceptos de seguridade, os sistemas de hidrantes e que afecta a totalidade dos edificios, como decía, que ten en titularidade a Deputación de Lugo. Trátase de seguir afondando nas melloras de seguridade e cumplir ca normativa tanto estatal como autonómica vixente ao respecto. A adxudicataria do contrato é CLECE, e entre as cuestións máis destacadas deste contrato é que a empresa adxudicataria ofrece unha baixada dun 40% sobre o precio unitario de licitación dos conceptos establecidos. En segundo lugar, outro dos aspectos fundamentais é a aprobación da convocatoria e das bases para a contratación dun enxeñeiro técnico de obras públicas, para afondar na mellora do servizo de vías e obras e seguir traballando na mellora das vías provinciais. Finalmente, ainda que non foi obxecto da Xunta de Goberno, si nesta época estival parece oportuno facer un balance, un exitoso balance dentro do ámbito do turismo, concretamente, dentro do ámbito das viaxes en catamaráns, que volven a ser un punto importante de referencia do traballo que está facendo esta Deputación no eido do turismo. Actualmente levamos un total de máis de 21.000 viaxes contabilizadas, tanto na ruta fluvial dos Canóns do Sil como na do Cabo do Mundo, e espérase a día de hoxe que de aquí a final de temporada, é dicir, ata o mes de decembro, xa hai unhas reservas por total de 10.500 reservas en total, o que supón que superemos os máis de 30.000 viaxes en catamarán, 30.000 visitantes que van a desfrutar desos tanto do Cabo do Mundo como dos Canóns do Sil, un lugar espectacular, e o que demostra unha vez máis que o turismo nesta provincia funciona, que se está facendo unha gran labor xunto con esas viaxes en catamarán dos distintos programas que se poñen en marcha nesta institución, como pode ser incluso coñece a toda a provincia, que todos somos coñecedores do éxito que colleita, e dende logo, para aqueles, ainda que a maior parte das viaxes xa están esgotadas, o que irán facer poden dirixirse a través da páxina web da Deputación e reservar esas últimas viaxes que ainda están disponibles ata o mes de decembro, que é cando finaliza a temporada de catamaráns. Así que moitas gracias.